Se a túa audiencia non son robots nen enxeñeiros, fálalles nunha linguaxe na que poidan comprenderte. Deseño aparellos para que non teñas que preocuparte de controlalo todo e que se encarguen de xestionar tarefas rutineiras por ti. Porque se non entenden que fas, para que e que te diferencia dos demais, non vas conseguir que sexan os teus clientes. Saber moito de algo non implica saber transmitilo. A información densa e demasiado técnica atorda e non esquende retela. Estruturar ben a información para poder escaneala visualmente, as frases cortas e concisas, o emprego de vídeos explicativos, gráficos e outros apoios visuais centran a atención e permiten asimilar conceptos complexos dun xeito máis rápido e sinxelo. Responder preguntas, proporcionar información de valor e facer que queiran máis axúdache a forxar e afianzar unha relación co teu público que fai que estean máis receptivos a propostas, suxestións ou recomendacións da túa parte. A maioría de clientes ou usuarios teñen coñecementos moi básicos sobre novas tecnoloxías, o que pode xerar situacións de malestar ou frustración. Ofrecerlle manuais ou tutoriais que os guíen paso a paso axúdalles a sentirse máis capacitados para sacarlle o máximo beneficio ao teu servizo ou produto, servindo o mesmo material para todos os clientes e aforrar ter que solucionar os mesmos problemas unha e outra vez. Porque un cliente satisfeito é unha recomendación asegurada. Vivimos nun momento no que estamos expostos a demasiada información e o que non capta a nosa atención ou non é quen de retela non nos interesa, non convence. A información amena e concisa atrae e convence a clientes, diferénciate da túa competencia e axúdache a aforrar tempo e recursos. Como podo axudarche? Transformo toda a información que me proporciones sobre o teu proxecto nunha linguaxe máis visual para que se poda comprender mellor. Interpreto e explico procesos ou termos complexos nun formato ameno e atraente para que os teus clientes entendan a túa valía e esencia. Se precisas contidos para a túa web ou blog, guías, manuais, tutoriais, gráficos, infografías e detalles constructivos, animación de imaxes ou vídeos como este. Cóntame o que precises e axudareiche a crear contidos a medida e a darlles ese punto de creatividade que estás a buscar. Son Sabela Muñiz, traductora digital. Se buscas unha comunicación atractiva e coherente, falemos.